A moza coitelada o sábado por un compañeiro de piso faleceu esta madrugada no Hospital da Coruña. O suceso produciuse onte á tarde nun piso na zona de Riazor. O seu agresor era un compañeiro de piso co que non mantiña relación sentimental e é por isto que os investigadores non o encadran en principio como que consideran como violencia machista. Ola, boa tarde. Un operativo de busca atopou morto o pescador desaparecido esta madrugada en Bueu. Estas son as imaxes das tarefas que non frutificaron durante a noite. A alarma deu outro home ao redor da unha dende o lugar de Roiba en Beluso. O helicóptero Pesca 1, Salvamento Marítimo e unha embarcación da Garda Civil emprenderon os labores de busca que finalizaron sen éxito ás 4 da madrugada. Retomaron os traballos coa luz do día e atopaban o cadáver a media mañá. Que non se nos esqueza que en Galicia temos a ave máis cotizada de toda España durante o Nadal, o capón de Vilalba. Hoxe a feira transcorreu co éxito de sempre. Non é un mercado calquera. A feira do capón de Vilalba é un evento de tradición, economía do rural e gastronomía, onde se mesturan chefs de alta cociña pois coas familias correntes na busca dun bo exemplar que poñer a mesa nestas festas. O prezo dun bo capón pode chegar tranquilamente aos 200 euros. A calidad, os meus teñen a mesma calidad hai 38 anos que euros, son bons. Que me parece espectacular. A min pareceme que isto que é moi bonito e aparte de eso que dá muchísimo traballo, ten que dar moito traballo, En esencia sigue se mantendo o mismo. O capón ben presentado, ben criado e todas estas cousas. Finalmente, a moza ingresada no Hospital da Coruña faleceu. Foi un compañeiro de piso que lle causou as lesións que resultaron ser mortais. O home está detido e pasará mañá a disposición xudicial. A Policía Nacional investiga que ocorreu neste edificio do Paseo de Ronda, na zona de Riazor, arredor das 2 da tarde donte, cando un particular deu aviso de que saía fume dunha vivenda situada nun quinto piso. Ao chegaren os servizos de emerxencia, tanto de seguridade como médicos, atoparon unha moza con feridas de arma branca no pescozo e detiveron o presunto agresor, que compartía vivenda con ela e con máis compañeiros. Empezaron a chegar varios coches de policía e fume, moito fume negro por aí, despois baixou na camilla unha rapaza, un pouco ferida e un rapaz con esposas. Tuvo a xente en baixo porque a policía ao haber fume imagino que diría que desaloxaran o edificio, ou polo menos o que a planta, pero despois non sabemos nada máis. Ojalá que non pase nada grave, pero bueno, a rapaza non iba ben, desde logo. A moza foi trasladada ao complexo hospitalario da Coruña, onde faleceu esta madrugada debido á gravidade das súas lesións. En principio non se considerou o caso como violencia machista. As forzas de seguridade investigan tamén como se produciu o incendio que deixou unha intensa fumareda en todo o bloque e que foi sufocado polos bombeiros. Segundo as primeiras investigacións, puido provocalo o detido ao prenderlle lume a un colchón. Outro punto de atención en Galicia no día de hoxe está na baixada das temperaturas e a chegada da neve na montaña do leste e tamén en zonas do interior. As nevaradas que están caendo dende esta madrugada nas zonas altas das provincias de Ourense e Lugo obrigan a extremar a precaución ao volante. Un dos puntos onde caeu ben durante toda a noite foi no Cebreiro. Cal é a situación a estas horas? Alejandro, contanos. Pois por momentos seguen caendo folerpas, Alberto, que nos deixan prácticamente todo tinguido de branco. A esta hora segue activo ese aviso amarelo, tanto na montaña de Lugo como na montaña de Ourense, por acumulados que poden superar os 5 centímetros. Aviso que está previsto que se levanten uns minutiños contra as 3 da tarde. Aínda así moito tino ao circular por algunhas estradas, como por exemplo a A52, a Nacional Sexta, a A6 ou a estrada que sobe ao Cebreiro. Aínda así, por iso, aquí nesta provincia de Lugo, puxose en marcha un operativo especial conformado por varias máquinas quitaneves, tamén varios operarios, pois se fose necesario despexar algunha estrada. E a neve tamén nos deixa pois esta estampa que poden ver agora mesmo en directo, unha estampa moito máis lúdica, de moito ocio. Hoxe foron moitos os que se achegaron ata aquí pois para pasar unha xornada de domingo un chisquiño máis diferente. Pues mira, vamos camino de Madrid, vacaciones de Navidad, y hemos visto que había nieve y hemos parado un poquito con la peque para jugar. Desde Sanxenxo e vimos hasta aquí porque é unha zona
espectacular para disfrutar da neve. Para ter os nenos, o neno pequeno nunca vira a neve e viñamos hasta aquí. En Ourense, a cota de neve descendeu ata os 600 metros durante a noite e pintou de branco localidades como Xinzo de Limia ou Agudiña e tamén se deixou ver nos puntos máis altos da provincia de Pontevedra como a Cañiza ou Dozón. Unha bonita estampa van ver ás portas do Nadal. O inverno estrease en Galicia cun manto branco en numerosos puntos da comunidade con temperaturas baixo cero e unha cota de neve situándose en 700 metros. Estamos no alto do Vieiro pertencente ao concello de Bande a uns 850 metros e a estampa que ven é invernal totalmente. Numerosas familias achegaron ata aquí durante a mañá para disfrutar e coñecer a neve, porque moitos cativos era a primeira vez que habían. Incluso atopamos unha parella de Canarias que é a primeira vez que habían. Pero serás... Es la primera vez que vemos la nieve. La nieve aquí, y la verdad es que Aquí en otro lugar. Esto es una postal, vamos, de estos que te salen las postales y te dices, a ver, ¿dónde será eso? Aquí. O sea, de las películas. O pequeno é a primeira neve do ano, a primeira vez que ve a neve, e a nene é o segundo, porque ano pasado non nevou e aproveitamos agora que estamos en fin de semana. A verdade é que eu son daqui ao lado, aí de Bande de abaixo, e nada, pois como sabíamos como quedaba o tempo e como quedaba a noite, nada, xa sabíamos o que iba a aparecer hoxe. No leste, a cota de neve descendeu aos 600 metros. Ata as 3 da tarde mantense o aviso amarelo por neve na montaña de Lugo e Ourense. Así estaba esta mañá o porto de Padronelo, acceso a Galicia polo sur. Dende as 6 da mañá circulase sen atrancos por toda a rede viaria galega, pero de madrugada chegou a haber ata 12 estradas afectadas, aínda que con nivel verde de circulación, segundo informaba a Dirección Xeral de Tráfico. Se teñen que circular polas zonas máis afectadas polas nevaradas e o xeo, extremen as precaucións. Seguimos con máis cousas. Os veciños do concello ourensán de Pereiro de Aguiar están preocupados polo futuro da súa oficina de correos. Actualmente só abre 2 horas ao día, de luns a venres, e temen que acabe pechando definitivamente. Congregados ás portas da única oficina de correos do concello do Pereiro de Aguiar, situada na localidade da Derrasa, os veciños queixanse do servizo que lles prestan. Din que é insuficiente para un concello cunha elevada poboación entre a censada e a flotante. Onde hai 3 polígonos cerca, centro penitenciario que ten moita correspondencia, é un núcleo de población do Pereiro que rondamos os 7.000 veciños. E ademais unha xente que circulante, digamos, que non está empadroada, que podemos chegar a 12 ou 13.000 personas en moitos momentos do ano, non? Como indica o cartel que teñen na porta, actualmente a oficina abre só 2 horas ao día, de luns a venres os sábados non hai servizo. A oficina máis cercana, segundo indican tamén aquí, é a que está en Ourense, na avenida de Marín, a 10 kilómetros daqui. O home de aquí non ten culpa ningún, o que pasa que, claro, os que traballamos, moitos traballamos por a mañán, salimos ás 2:30 e outros menos cuarto. Entón, claro, é nos moi complicado, a veces, como facemos, o sábado está cerrado. Os novos traballan e todo eso, entón non hai sempre xente nas casas para recoller o correo cando levan, deixan as notificacións e ves hai que ir por elas. Temen que o seguinte paso sexa o peche definitivo porque os obrigaría a desprazárense ao concello de San Cibrao das Viñas ou a cidade de Ourense, co trastorno que iso implica, sobre todo para a xente maior. Depender dun taxis ou dun familiar que leva un ali. Entón, claro, isto é necesario, aquí é necesario. Desde Correos aseguran que os rumores de peche que circulan pola zona non teñen fundamento e que non hai ningún plan de eliminar a oficina nin de reducir horarios. Seguimos na provincia de Ourense. Con sorpresa, malestar e moito descontento están vivindo a veciñanza do concello de Ríos a vaga de multas por aparcar na vía principal que atravesa o centro urbano. Hai unhas semanas a Garda Civil de Tráfico comezaba a multar e agora están chegando as sancións. Din que case ninguén quedou sen multar e que nesa rúa están todos os servizos básicos como o centro de saúde, o banco e tamén a farmacia. A estrada principal que atravesa o núcleo urbano de Ríos está agora completamente baleira de coches. A veciñanza di que está moi indignada e sorprendida pola cantidade de multas recibidas. A masacre total foi o día 9 de diciembre. Ás 8 da mañá, dúas patrullas da Guardia Civil de Tráfico, era día de analítica, o sea que era algo que... Entonces estaba xente ás 8 da mañá, bueno, aí non quedou naide sin multar. Bueno, a verdade é que isto é algo sin precedentes, que naide dá crédito. Vemos os de Guardia Civil de Tráfico sacando cunha cámara de que están multando. Naide non lo creíamos,
Pero efectivamente sí que chegaron as multas un pouco descolocados porque toda a vida se aparcou aquí, é un municipio pequeno, temos 4 negocios, entonces aquí non houbo problemas de ningún tipo, non é que houbera algún accidente ou algo. Din que pouca xente quedou sen multar. Volveron outro día, xa multaron varias veces, hai xente que ten varias sancións, viñeron ao médico a primeira hora a pasar o sintrón, multaron o ATS, que tiña aparcado, que estaba descargando as cousas, e multaron a xente que viña a pasar o sintrón. Bueno, ahora hay que hacer maniobras, malabares, ¿no? Hay que buscar la zona adyacente para venir a tomar un café o para comprar una medicina o cualquier cosa que te haga falta. La verdad que es bastante incómodo. Y bueno, y aquí normalmente hay poca gente. Somos poucos e ves, o pueblo parece un desierto, claro. O rural, bueno, digo eu, se será unha nova axuda ao rural deste tantas que temos, pois será unha máis. Esta situación aseguran que está afectando a todos os negocios da localidade. Piden unha solución. Claro, ahora a xente ven con medo, porque, bueno, as multas, pois, isto é un rural, e a xente aquí ven ao rural e tal, e a nos xa nos dicen, bueno, pois é que, claro, se non se pode aparcar, pois deixamos de vir, entón o rural xa está perjudicado, sin da encima, e sumamos isto, cada vez axudanos menos. Os locales vai pechar todo e acaban con todo. Aquí hai xente maior que necesita ir aos sitios, que ven para tomar un café, xa non para, lógicamente, porque ten que ir atrás a aparcar, logo vir a tomar, e, bueno, eu creo que nos repercute a todos. Ver si se pode solucionar isto, se non, pois teremos que facer unha movilización ou facer algo, non podemos quedar así. O Concello de Ríos di que xa está buscando unha solución en colaboración coa Deputación de Ourense. E a idea é sinalizar, reducir a velocidade a 30 km por hora, cambiar a sinalización horizontal para poder aparcar dun lado da estrada, poder así convivir tanto o tráfico ca xente co uso normal dos servizos. E atención a este dato, en decembro e xaneiro concéntranse o 20% dos incendios en vivendas de todo o ano. Hai causas estruturais como as deficiencias nas instalacións eléctricas ou a denominada pobreza enerxética, pero tamén hai precaucións que podemos tomar nas nosas casas para evitar que prenda o lume. Cando pasa o lume e o seu efecto devastador, bombeiros e policía científica estudan as causas e atopan patróns. Xa era bella, estaba ben arregladiña, pero claro, é antigua. Moitos incendios aparecen en casas de aldea con estrutura de madeira que axuda a propagar as lapas. Na orixe pode haber unha instalación eléctrica deficiente ou sobrecargada. Hai bastante cableado derretido e vemos que hai unha estrutura de adornos namideños, non? Eses adornos foron a causa do lume que hai 10 días deixou unha persoa morta e 5 intoxicadas en Palas de Rei. Hai que ver que estean homologados e, sobre todo, apagados cando non estamos na casa. Tamén hai que estar atentos ao resto de aparatos eléctricos, pero non só. Este ano levamos 3 víctimas, temos que ter moito cuidado. Bastantes incendios relacionados co feito de facer a comida, incendios en campana extractora que despois se van ao resto da cociña, e despois incendios relacionados cos sistemas de calefacción, caldeiras ou algún caso braseiro. A chimenea de leña. Facer mantemento e limpeza de chemineas e campas é outra das recomendacións e tamén vixiar as ventilacións para evitar intoxicacións por monóxido de carbono nestes meses que concentran case unha cuarta parte dos incendios en núcleos urbanos. Ben, pois imos cunha das noticias de portada. Un home faleceu esta noite mentres practicaba mergullo nunha zona rochosa de Bueu. O cadáver foi localizado a primeira hora desta mañá, medio somerxido nas inmediacións da praia da Roiba. Ali foi avistado por un patrulla da Garda Civil que facía o rastrexo dende terra. Un veciño da zona daba o aviso sobre a unha desta pasada madrugada cando vía unha luz baixo a auga que permanecía inmóvil. Activouse un operativo de busca en plena noite, mesmo coa participación dun helicóptero, pero ao non encontrar nada, suspendeuse sobre as 4. Xa ao amencer retomábanse os traballos e era cando se atopaba o corpo. O falecido é un veciño de Marín de 38 anos, segundo informou a Garda Civil. Hai varios elementos que nos adoitan indicar que estamos no Nadal. Xa saben que, por exemplo, mañá é o sorteo de lotería, pero hai algo moito máis noso que é a Feira do Capón de Vilalba. Ali temos en directo a Xoel Rodríguez. Como vai esa feira, Xoel?
Pois o certo, Alberto, é que foi todo un éxito. Desta hora xa, como poden ver, hai menos afluencia, pero durante toda a mañá por aquí pasaron centos de persoas chegadas dende distintos puntos desta comarca da Terra Chá, tamén dende outros puntos da provincia de Lugo ou mesmo dende Ponferrada. Moitos deles acudían por primeira vez e outros facíano xa de xeito recorrente nas últimas edicións, todos eles para degustar ese capón que se ofreceu de feito de xeito gratuito durante parte desta mañá. Xornada moi especial tamén a de hoxe, particularmente para os criadores e as criadoras de capón de Vilalba. Alrededor duns 30 ofreceron hoxe aquí os seus exemplares, a maioría deles superaban os 5 kilos e mesmo algún chegaba a pesar alrededor de 7,5 kilos. Ofrecíanse por uns prezos que rondaban os 180 ou mesmo chegaban ata os 200 euros. Xornada moi especial, como dicimos, tamén xornada de reivindicación do produto local, artesanal e da vida no mundo rural. Son os protagonistas do evento gastronómico máis destacado do Nadal en Galicia. Despois de 8 meses criando os capóns, hoxe é o día de poñelos á venda na feira. Pois é un día moi especial, porque despois de 8 meses de cría do capón de Vilalba, pois é o día que os se traen preparados, entonces, bueno, exposa aquí o traballo con orgullo. Moitos meses de traballo, bueno, unha alegría, porque ao final é o día da remuneración de tanto traballo. Engórdanos por riba dos 5 kilos cunha dieta estrita a base de millo e pataca cocida. O máis grande chegou a pesar 7 kilos en canal. A calidad, os meus teñen a mesma calidad hai 38 anos que ahora, son bons. O sabor é excelente. Porque é un capón artesanal que se cría ao aire libre durante 7 meses, e o último mes na capoeira, un proceso totalmente artesanal, unha alimentación natural, a base de pataca cocida, maíz, e fai que, bueno, que este sexa o resultado que o fai único. A demanda é tan alta que moitos dos capóns xa se venden por encarga antes da feira. 30 criadores puxaron á venda uns 120 exemplares, con prezos que andan entre os 140 e os 230 euros. 2. Sí, son para Nochebuena. Pues creo que son 140 euros cada capón. Os capóns atraen hoxe todas as olladas, non só as daqueles que van á feira a mercar. Bueno, en principio non, porque teño galoseo na casa, e entonces en principio non, pero por velos vin. Que me parece espectacular. Na feira houbo premios para o mellor par de capóns, para a mellor cesta e para as mellores criadoras, un recoñecemento á calidade do produto e unha tradición que se mantén de xeración en xeración. Fuxir do estrés, apartarse das tecnoloxías, estar en contacto coa natureza ou andar feridas son algúns dos motivos polos que cada vez máis adeptos se unen á moda dos retiros espirituais nos mosteiros. Estes manteñen así unha tradición centenaria da acollida, adaptándose ás necesidades actuais sen perderen a súa esencia. Nos últimos anos, os mosteiros convertéronse en espazos de acollida para persoas que desexan afastarse do estrés diario e vivir unha experiencia de introspección. A través dos retiros espirituais, estes lugares ofrecen silencio, oración e unha convivencia sinxela. Compartir con los monjes un poco pues la vida monástica, estando en el monasterio, aparte de los rezos, pues nosotros les ofrecemos las comidas, evidentemente, y el resto del tiempo pues disponen de él como quieren, para pasear por el monasterio, estar en la habitación, ¿no?, los alrededores. A regra de San Bieito do século VI establece que os mosteiros deben ter unha hospedería, e así é nos mosteiros galegos da Armenteira, Sobrado, Samos, Ferreira de Pantón e este no que nos atopamos, o do Seira, no que viven 9 monxes. Es verdad que es un monasterio enorme y entonces eso hace que la gente tenga mucho espacio para moverse, mucha capacidad de estar en silencio, de estar en soledad, ¿no? Y eso es lo que atrae del monasterio. No Mosteiro do Seira abren a hospedería en febreiro. Dispoñen de 14 habitacións, algunhas dobres, e o visitante debe hospedarse polo menos 2 noites e compartir os rezos cos monxes. Ellos tienen su habitación individual, ellos pueden estar en su habitación, pueden pasar por los 3 claustros del monasterio, por los alrededores, ¿no? Sí es verdad que también un poco siguiendo un poco el horario, ¿no? Es decir, las comidas son a una hora concreta, la portería del monasterio cierra a una hora concreta, ¿no? Se trata un poco de seguir ese equilibrio que supone vivir en un monasterio, ¿no? Un lugar onde parar, deixar a mochila do día a día e buscar o luxo da paz.
Un descubrimento de expertos en patrimonio podería darlle a volta á situación dun dos edificios máis enlleiros do Grove, a Casa Torre de Escuredo. Acaban de saber que foi obra dun dos arquitectos máis prestixiosos do modernismo galego, de Genaro de la Fuente, e o edificio está nunha situación de abandono e confían que así, con este descubrimento, supoña a súa recuperación para uso público e se evite que acabe en ruínas. A Casa Torre de Escuredo data de finais do século XIX, aínda que no solar houbo previamente un pazo, do que se conserva só unha pequena parte. O resto derrubouse para construir un edificio de vivendas. Por iso os expertos destacan que a Casa de Escuredo é unha das obras modernistas máis enlleiras da vila, que agora cobra máis importancia tras descubrirse uns documentos en que se constata que foi obra do prestixioso arquitecto Genaro de la Fuente. Para min foi un golpe emocional tremendo poder escoitar que un arquitecto tan relevante na historia de Galicia e tan importante no ensanche vigués fixo unha obra aquí no Concello do Grove. Os expertos destacan a singularidade arquitectónica e todo o acervo cultural que latexa entre as súas paredes. Hai moitos elementos dentro do que é a estructura, como os óculos da parte de arriba, a decoración nas ventanas, que son propiamente, xa se ve, que son propiamente das obras de Genaro de la Fuente. A parte, no seu interior é un lujo, un salón árabe, o único que hai en Galicia e dos poucos que hai en España, diseñado por Arturo Mélida. Tamén temos o salón japonés e nesta casa, nese salón estuveron Emilia Pardo Bazán, probablemente Valentina Mascarajal e moitos outros personaxes da historia, porque Luis Antonio Mestre era, a parte de poeta, era un dos propietarios do balneario da Illa da Toxa. A casa xa fora declarada ben de interese cultural, pero a familia propietaria logrou que retiraran esa protección. Agora, expertos e veciños coidan que hai razóns abondo para que as administracións a recuperen para uso público e se evite o seu deterioro. Xa tiraron con todo abaixo, xa fixeron un pelotazo co edificio ese que había aí, entonces non sei. Creo que eso está ben recuperalo. Creo que sí, que debían de restauralo, porque eu non vexo nin que a vendan, nin, non sei, ves así, dá pena vela caer, dá moita pena vela caer abaixo. Esa casa era unha casa de lujo. Eu creo que debería chegarse a un acordo xusto entre propiedade e administracións para que isto fora un lugar de goce e disfrute para non solamente para os grovenses, sino para toda Galiza e para todas as persoas que nos visiten. Criadores de paxaros de toda Galicia participan esta fin de semana en Culleredo no Campeonato Galego de Canaricultura. É un concurso de beleza que reúne 700 exemplares, algúns deles especies exóticas orixinarias de outros continentes. O que se valora no concurso non é o canto, ser unha beleza dos paxaros. O xurado ten en conta a morfoloxía, a postura e o colorido da plumaxe. Pois este é un concurso de belleza. Básicamente, que o paxaro este ben cuidado, temos unhas normas, un estándar, dentro dese estándar sacanse unhas puntuacións, o plumaxe este ben adherido ao corpo, a tonalidade do color que ten que ser dunha maneira determinada, valórase todos eses aspectos. Os colores lévanos de seu, pero tamén son resultado da cría. Por exemplo, este canario vermello, que foi o exemplar máis valorado no concurso. A intensidade do color está potenciada cunha dieta rica en carotenos. Porque este se le dan colorantes para tener este color. A través de la pasta de cría, que es la que le da el color. Porque es como el caroteno, ¿no sabes? De por ejemplo, del pimiento y todo eso, secan y sale el caroteno ese. 58 criadores participan no Campeonato Galego de Canaricultura, algúns con especies exóticas orixinarias doutros continentes. Sí, este é un dos premiados. Bueno, este é un cardenalito de Venezuela. Son paxaros exóticos, os jilguero maior que veñen da zona de Asia, do norte. Bueno, son paxaros que veñen de partes do mundo. É un páxaro australiano. A especie coñeceuse no 1840 en Australia e este sería, por exemplo, o clásico, o que se encontra na natureza. Depois, por exemplo, hai cabeza rosa, peito blanco, cabeza laranxa, peito malva, que son xa mutacións. Este canario de peteiro amarelo tamén é resultado dunha mutación xenética. É un dos 700 exemplares que participan no concurso exposición que se celebra esta fin de semana no Xardín Botánico de Culleredo.
Un xulgado de Vigo confirma a condena a un home que aparcaba invadindo a praza de garaxe dun veciño. É un motivo habitual de conflito. Algúns coches sobresaen das liñas e tamén hai xente que garda moitas cousas nos garaxes, o que ás veces provoca protestas dos demais. Hai que buscar sitio. A lei non proíbe guardar cousas nun garaxe, só se son obxectos molestos ou perigosos. As limitacións, case sempre, están nos estatutos de cada comunidade. Casi todos os edificios modernos, os de antes non limitaban. E de aí que realmente se entras nun garaxe e miras que casi todo o mundo ten a colchoneta da playa ou a tenda de campaña e non son cosas que se poidan limitar sin acordo da comunidade. Sí tenemos muchos casos de la gente que guarda pues una tabla de surf, un kayak, gente que tiene incluso como trastero, tiene allí ha hecho un altillo, ha puesto... Yo tengo una comunidad que tenía una bombona de butano en el trastero, o sea, en el garaje, perdón. Pero algúns saense das liñas. En Vigo un xulgado acaba de condear un veciño por invadir o espazo doutro. Ademais, tiña bicicletas nunha zona común. A veces sabemos que las comunidades, los coches grandes, pues al final sobresalen medio metro y tal, pero bueno, siempre con un cierto solidaridad o intentar aparcar bien. E polo xeral hai que recomendar a un cliente de que non vayas abusando porque non che van a dar razón no xulgado. Despois cada cliente vai por libre. A maioría dos xuizos entre veciños son por asuntos de cartos, débedas, derramas ou obras feitas sen autorización. Ata aquí o Galicia Noticias. Volvemos vernos mañá un poquinho antes das 2. Quedan xa con Loli Gómez e a previsión do tempo. Que pasen boa tarde.